ao concelleiro de Asuntos Sociales que se achegue hasta aquí, hasta o micro. Aí, ese número... O 2. Ler un manifesto de toda a corporación, de todos os grupos políticos, como declaración do apoio ao movimento LGTBI. Funciona este? Sí, non? Vale, pois é o manifesto que propuxo a FEGAM para todos os municipios, bueno, provincias galegas aquí. Manifesto de apoio ás persoas LGTBIQ+. O 28 de xuño é un chamamento á visibilidade, ao coñecemento e ao respecto das persoas LGTBIQ+. Unha xornada na que o colectivo pon o foco en algo tan inherente ao ser humano como é a diversidade, que no eido de percepcións e sentimentos derivan as diferentes identidades persoais e sexuais. O 28 de xuño trátase, por tanto, dunha lembranza, dunha celebración e dunha reivindicación do principio máis esencial das persoas. Todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade e dereitos, que aparece recoñecido na Declaración Universal de Dereitos Humanos de Nacións Unidas de 1948, o artigo 1º. O espírito e cor das marchas que proclaman o dereito a ser unha, mesma, a vivir e a desenvolverse como cada persoa decida. Convive coa outra gran data para estas persoas, o 17 de maio, Día Internacional contra a LGTBIQ-fobia, porque a causa LGTBIQ+ conta na súa historia capítulos tan penosos como soportar a persecución criminal ou tratamentos e terapias como se estivesen enfermos e enfermas. De feito, esta outra data de denuncia proclamouse o día de 1990 en que a Organización Mundial da Saúde desbotou a homosexualidade da lista de trastornos mentais. A transexualidade non saiu desa clasificación ata o 2018. Este ano cúmprense 3 décadas da declaración expresa por parte do Consello de Europa do dereito á autodeterminación sexual de homes e mulleres. Pero a pesar destes logros cara a normalización, saírse do patrón heterosexual e cisxénero segue a ser un camiño espiñoso, con perigo incluso para a propia integridade física. Segundo os últimos datos do Ministerio do Interior, a terceira causa de delitos de odio cometidos en España foron atentados contra a orientación sexual ou identidade de xénero con 278 casos, 12 deles en Galicia. Os rexistros da Federación Estatal de LGTBI multiplican estas cifras por 3 ao computar os casos nos que as vítimas non cursan denuncia ou son atentados que non constitúen delito penal. Como marco da Administración no que se desenvolven as actuacións e políticas en calquera materia social e de dereitos humanos e especialmente no que se respecta a igualdade, as entidades locais galegas manifestamos o noso firme posicionamento e compromiso a favor das persoas LGTBIQ+, e, por tanto, condenamos calquera discriminación ou atentado, tanto físico como verbal, contra as persoas LGTBIQ+. Procuramos o benestar e respecto aos dereitos de calquera persoa, sexa cal sexa a súa identidade ou orientación sexual. Manifestamos a nosa preocupación polo aumento do discurso do odio e a intolerancia e traballamos para erradicar dende a política local estas conductas en calquera das súas formas ou circunstancias. Censuramos os espazos que se proclaman libres de LGTBIQ+, eufemismo que empregan para repudialos. A eles nos enfrontamos declarándonos municipios de liberdade para todas as persoas, independentemente da súa identidade de xénero ou afinidade sexual. Promovemos a igualdade, empoderamento e integración do colectivo LGTBIQ+, con plans específicos acordes á súa realidade e necesidades. Colaboramos coas asociacións en defensa deste colectivo para a detección de necesidades, deseño de protocolos de actuación, visibilización da súa situación, accións de sensibilización e calquera outra medida favorable dependente da administración local. Lideramos o movimento para a construcción dunha sociedade inclusiva, segura e con solucións para todos e todas. E para que así conste formalmente, queda aprobado dito manifesto na Comisión Executiva da Federación Galega de Municipios e Provincias o día 22 de xuño de 2021. E así acaba o manifesto. E, bueno, quería que participáramos un poquinho, o sea que os 17
desta lectura do manifesto, por eso vos pedín tamén eso, de sacar unha foto, porque é algo co que temos que ir da man, este gobernando quen goberne, e todos estaremos de acordo. E eso, gracias por escoitar. Moi ben, moitas gracias. Como dicía ao principio, acaba de dicir o concelleiro, este é un manifesto apoiado, compartido por todos os grupos políticos, os 17 concelleiros e concelleiras que conformamos o pleno do Concello do Grove. Polo tanto, manifesto de apoio a todo este colectivo. A partir de aí, comenzamos, polo tanto, a tratar a orde do día do pleno, donde temos o primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Temos a acta do 31/5 de 2021. Non sei se teñen algunha intervención que facer, se non procedemos a votala. Votamos, polo tanto, a acta 31/5/2021. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Ben, a continuación dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria. Así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación. E pasamos á parte resolutiva. O punto primeiro, expediente 1762/2021, ditame de proposta de sustitución do convenio. Pois temos un problema. A ver, dalle ese pitón. Este. Hola, sí. No. Pois temos un problema. Miramos a ver si funciona este. Este sí. Ahora sí. Este. A ver si me chego aquí. Igual está ese desconectado. Sí, boas tardes. Dase conta do ditame da Comisión Informativa desenvolvido 22 de xuño de 2021, polo que se trata o ditame para a sustitución do convenio entre a Secretaría de Estado de Facenda, Dirección Xeral do Catastro e o Concello do Grove de colaboración en materia de xestión catastral. Presentado informe proposta pola Tesorería Municipal, do cal se extracta a seguinte parte resolutiva. Proponse ao Pleno da Corporación a adopción do acordo de, primeiro, solicitarlle á Dirección Xeral do Catastro a sustitución do convenio asinado o 24 de marzo de 1999 polo convenio novo que consta incorporado ao expediente como anexo, aceptar a encomenda de xestión contida no novo convenio de colaboración e autorizar o alcalde para formalizar a solicitude cos documentos precisos e sustitución do convenio, unha vez se xa informado favorablemente polo Consello Territorial da Propiedade Inmobiliaria. Despois de someter a citada proposta a consideración da Comisión Informativa, ditaminouse favorablemente por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PSD-PSOE e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois tal como se falou na Comisión Informativa, é a renovación do convenio que periódicamente hai que facelo, porque o convenio que temos coa Dirección Xeral do Catastro e Concello do Grove para axilizar todos os trámites que os veciños da nosa vila, en este caso, podan facer ou teñan que facer diante deste organismo, desta entidade. Así pois é un trámite máis e cada certo tempo toca renovalo, e por eso, ademais, é un dos convenios que temos que traer a pleno. Non sei se hai algunha intervención. Se non, procedemos á súa votación. Pois procedemos a votar. Expediente 1762/2021. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 2. Expediente 1871/2021. Ditamen da moción de Esquerda Unida para a elaboración dun censo de persoas que viven soas e a posta en marcha dun plan de envellecemento activo para combater a soidade non desexada. Ten a palabra o señor secretario para dar conta da... Moitas gracias. Dase conta do ditame adoptado o 22 de xuño de 2021 na Comisión Informativa Xeral respecto á moción presentada polo Grupo Municipal de Esquerda Unida para a ampliación das prazas da Escola Infantil... Perdón, non, para... Disculpa, sí. Para a elaboración dun censo de persoas que viven soas e a posta en marcha dun plan de envellecemento activo para combater a soidade
non desexada. A parte resolutiva da proposta é a seguinte: instar ao Goberno municipal a elaborar un censo municipal de persoas que viven soas de inscripción voluntaria e na que os datos sexan tratados con estrito cumprimento da Lei de Protección de Datos. Segundo, elaborar un plan de envellecemento activo cos seguintes obxectivos: coñecer as necesidades das persoas maiores que viven soas na nosa vila, ofrecer información de actividades lúdicas que poidan ser do seu interese, ofrecer alternativas de ocio, informar e solicitar o servicio de teleasistencia de forma gratuita, fomentar as relacións persoais, crear unha rede de axuda e acompañamento na que poidan colaborar as veciñas e veciños que queiran participar. Terceiro, adherirse á rede de cidades amigables coas persoas maiores, na dirección web que se indica na citada proposta. E cuarto, adherirse ao proxecto Cidades que Cuidan, tamén a través da dirección web citada, co propósito de que o Grove se converta nunha cidade coidadora. Despois de someter o ditame, a proposta a ditame da Comisión Informativa, informouse favorablemente por 2 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais de Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego e 4 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG, PSOE e Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor González. Ben, boas tardes a todos. Vou a pasar a lectura da exposición de motivos. O envellecemento da poboación é un dos datos máis preocupantes para as galegas e galegos, que ven como o grupo de maiores de 65 anos foi crecendo progresivamente ao longo dos últimos 40 anos. Segundo os datos do Instituto Galego de Estadística, no ano 2020, a idade media da poboación da nosa comunidade sitúase en 47,28 anos e o índice de envellecemento da poboación é dun 160,40. Na provincia de Pontevedra, a idade media redúcese ata os 45,88, ao igual que o índice de envellecemento, 132,72. Nos datos similares se atopa a comarca do Salnés, onde a idade media é de 45,40, mentres que o índice de envellecemento está nos 127,20. Os datos do Concello do Grove non distan moito dos anteriores. Se ben están por debaixo dos autonómicos, non é así comparando cos provinciais e comarcais. No noso Concello, a idade media sitúase moi preto dos 46 anos, 45,90, e o índice de envellecemento atópase nos 130,82. Segundo datos, a 31 de decembro de 2020, un total de 2.375 veciñas e veciños superan os 65 anos de idade, 1.329 mulleres e 1.046 homes, o que supón un 22,58% da poboación do Grove. En base á proxección que fai o IGE para a comarca, no 2035, o grupo de maiores de 65 suporá o 31,28% da poboación do Salnés. Extrapolando esa porcentaxe ao Grove, dentro de 15 anos, os maiores de 65 anos aumentarán en casi 1.000 persoas, chegando a 3.290. Se a estes datos lle sumamos que cada vez é maior o número de fogares unipersonais, no 2019 a cifra situábase no 22,30% dos fogares galegos, que máis dun 50% dos mesmos están ocupados por persoas que superan os 65 anos e que, nunha porcentaxe alta, estas contan con algún tipo de dependencia ou cunha renda baixa. Atopámonos cun problema real e preocupante. A maiores, atopámonos coa problemática da soidade non desexada. A soidade non desexada é unha circunstancia que afecta a cada vez máis persoas adultas, e especialmente ás persoas maiores de 65 anos. Tal como indicamos nos datos anteriores, diferentes estudios constatan que, se ben a soidade non desexada e o illamento social incide en todas as etapas da vida, agudízase notablemente durante a vellez, ocasionando un impacto directo e negativo sobre a saúde e o benestar de quen a padecen. Supón unha fonte de sufrimento para as persoas e afecta ao seu dereito de participación na sociedade, tendo consecuencias negativas en varios ámbitos a nivel individual, como na saúde, e con iso xerando custos a nivel social. Os factores que inciden no sentimento de soidade son varios e de diferente natureza: intrapersoais, personalidade, expectativas, acontecementos vitais, perda de seres queridos, xubilación, etc. Estruturais, condicións da vivenda, accesibilidade, etc. Recursos e servicios, existencias de relacións, participación social, etc. Por outro lado, o aumento da esperanza de vida significa que as persoas que sofren unha falta de relación, a escaseza ou ausencia de vínculos emocionais e a perda de autoconfianza
teñen que soportar esa situación durante unha larga etapa da súa vida, o que favorece a consolidación dunha sensación de non saber a quen acudir ou confiar en caso de necesidade. Dende Esquerda Unida non somos alleos a estes datos e a que o Grove tamén conta con numerosos veciños e veciñas que se atopan nesta situación, agravada de forma considerable neste último ano debido á pandemia. E creemos que o Concello ten que desenrolar algún tipo de ferramenta que favorezca a detención de casos, así como a posterior intervención e atención, co fin de fomentar a protección, a seguridade e o benestar emocional das persoas afectadas. Consideramos que unha destas ferramentas é a creación dun censo de persoas que viven soas, co propósito de coñecer a súa situación real no noso Concello e poder incidir directamente en franxas de idade concretas ou nos colectivos máis vulnerables. A inclusión da veciñanza no censo ten que ser voluntaria, se ben o Concello ten que incidir na necesidade de participar no mesmo. E os seus datos serán tratados con estrito cumprimento da normativa de protección de datos e serán empregados coa finalidade de servicio público que inspira esta proposta. Neste caso non existe rango de idade, pois o propósito é coñecer o número e as características das persoas que habitan en fogares unipersonais. Con ese censo xurde a proposta dun plan de envellecemento activo para que, dende o Concello e coa colaboración da Concellería de Asuntos Sociais e outros departamentos municipais, se poida ofrecer un servicio de axuda, información e acompañamento ás persoas maiores da nosa localidade que necesiten. Os obxectivos dese plan son coñecer a necesidade das persoas maiores que viven soas na nosa vila, ofrecer información de actividades lúdicas que poidan ser do seu interese, ofrecer alternativas de ocio, informar e solicitar o servicio de teleasistencia de forma gratuita, fomentar as relacións persoais e crear unha rede de axuda e acompañamento nas que poidan colaborar os veciños e veciños que queiran participar. A participación no plan tamén ten que ser voluntaria. O Concello pode contactar vía postal presencial coas persoas maiores que viven soas e as que poidan interesar e participar neste plan. Neste caso, o plan vai dirixido a un tipo de veciñanza concreto e o rango de idade pode comenzar nos 65 anos. As persoas interesadas en participar neste plan farano, ao igual que no censo, de forma voluntaria, e os seus datos tamén serán tratados con estrito cumprimento da normativa de protección de datos. A maiores entendemos precisa a adhesión á rede de cidades amigables coas persoas maiores, que é un proxecto promovido pola OMS no 2010 con resposta ao rápido envellecemento da poboación e co obxectivo de conectar cidades, comunidades e organizacións en todo o mundo, coa visión común de facer do seu entorno un lugar mellor onde envellecer dignamente e con calidade. Unha iniciativa centrada na acción social que aborda de maneira integral os aspectos que afectan ao día a día das vilas e cidades promovendo a participación das persoas maiores, tendo en conta as súas necesidades, opinións e propostas no proceso de análise e mellora da localidade en diversos ámbitos, co fin último de promover un envellecemento saudable e activo. Participar no proxecto Cidades que Cuidan, co obxectivo de que o Grove se converta nunha cidade coidadora e acadar os seus 5 obxectivos. 1. Xerar relacións participativas. 2. Fomentar o desenrolo comunitario. 3. Establecer paternaliados. 4. Educar sobre o final da vida. E 5. Énfase ambiental. Como sociedade estamos en débeda con nosos maiores e non podemos deixalos sós nos peores momentos. Bueno, a proposta de acordo xa leo a calle, mas xa se di aquí tamén mesmo na moción. Entón, nada, pediría o apoio da corporación e, sobre todo, ao goberno que incida en facer esta realidade, esta proposta que traemos aquí. Nada máis. Ben, desde o Grupo Municipal Socialista dicir que vamos a apoiar esta moción. Bueno, a exposición de motivos e os argumentos que se ofrecen na mesma podemos valoralos desde unha perspectiva que posiblemente sexan máis reales nunha sociedade e unha zona máis urbana que nunha zona como a que vivimos nós. A propia estrutura sociolóxica e a idiosincrasia propia de Galicia, a estrutura familiar, pensamos que este non é un problema tan importante como poda ser en zonas urbanas, e incluso me atrevería a dicir en grandes cidades fora de Galicia, pero non é menos certo que durante este ano de pandemia
todo o que ten que ver con asuntos sociales, con servicios sociales, coa atención ás persoas máis desfavorecidas, coa atención aos nosos maiores, pois a verdad que hai que recoñecer que está a provocar cualquier tipo de administración estatal, autonómica, provincial e local. E non podemos vivir de espaldas a elo. Tanto é así que desde o Concello de Grove estamos á procura de incorporar unha asistenta social máis á plantilla do noso Concello, e estamos traballando pois na liña de procurar identificar a estas persoas que podan estar vivindo ou que podan vivir, experimentar unha soedade non desexada, atendendo un pouco ao que aquí se plantexa, facer esa labor de información e de control e polo tanto pois a verdad que estamos cada vez máis encamiñados a dedicar recursos a todo o que ten que ver a atención aos nosos maiores. Polo tanto, entra dentro da estrategia que nos próximos anos creo que hai que poñer en marcha e que de feito estamos xa empezando a dar algúns pasos, de tal xeito que desde este grupo municipal volvo a dicir que vamos a apoiar a moción presentada por Esquerda Unida. Sí, que non me iba antes aquí o aparello, Claro, tamén. Nada, decir que desde o BNG, bueno, xa na comisión informativa mostramos o noso voto a favor da moción. Isto é un problema que é como unha bola de neve que cada vez vai incrementándose, cada vez vai ir a máis. Efectivamente, a esperanza de vida creceu, inda que, bueno, creo que esta pandemia creo que vai a volver a seguramente retroceder en algún término o total da esperanza de vida que iba incrementándose todos os anos, pero eu penso que despois disto ha de frenar ou retroceder. Pero é certo que efectivamente que hai que atender a esa cantidad de xente que vive soa, a esa xente maior que pois desafortunadamente non sempre están nas condicións físicas óptimas e teñen problemas desde acceder a un centro sanitario, desde pois realizar a compra, facer tarefas que para nós non nos decatamos que son sinxelas para nós, pero que son moi complicadas para a xente maior que vai perdendo moitas veces tamén os que conducen permiso de conducir, que van limitando a súa actividade e van pouco a pouco cerrando o radio de acción ou o radio de actuación a pouco máis que a súa casa, o centro de saúde e os lugares de mercado, de compra, e o que se está perdendo é tamén unha grande experiencia desa xente, das súas lembranzas, a súa memoria, as súas vivencias. Por lo tanto, eu creo que había que actuar en varios frentes, dándolle eses servicios, dándolle eses lugares de encontro e, sobre todo, intentar recabar a información, que esa información non se perda, que esa memoria e esas experiencias vividas non se perdan, e intentar cada vez, igual penso que así, pero creo que de sempre os seres humanos viviron interxeracionalmente. Sempre se relacionaron desde as tribus máis primitivas ata Nantronte, pois as familias eran grandes e se mezclaban todas as idades no mesmo ámbito. E a sociedade actual intenta estratificar demasiado as persoas por idades. Entonces faise un centro para xente maior de tantos anos, faise unha escola para outros anos, e se está a administración estratifica demasiado a sociedade, cando mellor o que hai que ir é intentar que as xeracións convivan entre elas e se comuniquen entre elas e se intercambien experiencias entre elas. Por lo tanto, pensamos que este tipo de proxectos deben ser integrais e intentar abarcar moitos ámbitos da sociedade e que se traslade toda esa sabiduría e non se perda. Nada máis.
Ben, polo banda do Partido Popular tamén imos apoiar esta moción que se presenta. É verdade que o COVID nos afectou en moitos sentidos e, lóxicamente, a xente maior quizáis foi a máis resentida neste tema porque fixo moitos deles e fixo mermar certa calidade de vida por esa soidade que se comenta nesa moción e quizáis houbo certa falta de atención en determinados ámbitos. Por exemplo, se resentiu tamén algo que xa vimos lembrando dende fai un tempo, que é o programa de vellos tempos, e que, son ao final iniciativas que permiten que a xente maior poida estar entretenida e ao mellor, de algún xeito, contribuir a mellorar esa calidade de vida. Este programa que se presenta por parte de Esquerda Unida está ben porque é un complemento ao programa que xa se presentou en colaboración ca FEGAM por parte da Xunta de Galicia, na que se pretendía poñer unha iniciativa pioneira a nivel estatal que procuraba atender certos aspectos como era a prevención co impulso de actividades que favorecían as relacións sociales, a detección a través da implicación de toda a sociedade, a intervención coa posta en marcha de actuacións que atallan situacións de soidade non desexada, a visibilización para dar a coñecer o problema e, sobre todo, a cooperación entre as administracións, as entidades sociais e o tecido empresarial. Está claro que este tema é un tema que ten que formar parte dunha estrategia participativa na que todos participemos, na que todos consensuemos as actividades que poidamos levar a cabo para axudar aos maiores e lóxicamente, algo no que hai que incidir é que na sociedade tamén teñen que ser conscientes desa necesidade e fundamentalmente dentro da xuventude tamén hai certos programas que se poden levar a cabo pois para, de alguna forma, contribuir a socializar e a que eles tamén sintan esa necesidade de axudar as persoas maiores, porque ao fin e ao cabo eles van a chegar a esa etapa da vida e convén conciencialos nese aspecto. Nada máis e nada, agradecer o que se presenta aquí e decir que o imos apoiar. Moi, moitas gracias. Sí, ben, nada, agradecer o apoio de todos e todas. Só dicir que, o que comentaba dos datos que non viron extrapolables ao grave tanto, creo que esta era tamén a pretensión, non? Que dando censo, cruzando datos do padrón municipal e servicios sociais pode ser unha realidade, porque de feito o IGE non ten datos de concellos de menos de creo que de 10.000 e 20.000 habitantes. No tema das vivendas, creo que son cidades, de grandes cidades. Entón, coñecer esa realidade que ao mellor igual nos sorprende e nada, poñerse en marcha a traballar con este asunto. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, polo tanto, a votar o punto número 2, expediente 1871/2021. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos, polo tanto, ao punto número 3, expediente 1870/2021, ditame da moción de Esquerda Unida para ampliación das prazas da Escola Infantil A Galiña Azul en Rons. Ten a palabra o señor secretario. Moitas gracias. Dase conta do ditame da moción presentada polo Grupo Municipal de Esquerda Unida para ampliación das prazas da Escola Infantil A Galiña Azul en Rons. A parte resolutiva que se propón ao pleno é a seguinte: solicitar ao Consorcio Galego de Igualdade e Benestar que se estude e procure todas as opcións que implican a matriculación do maior número de nenas e nenos que se atopan en lista da garda para o curso 2021-2022. Segundo, solicitar a Xunta de Galicia e o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar que na maior brevidade posible se inicien os trámites para proceder á ampliación do edificio que alberga a Escola Infantil da Galiña Azul en Rons, co propósito de dotala de máis aulas ou no seu lugar a construción dun novo edificio que sexa complementario ou sustituto do actual. Logo de someter a citada proposta á consideración da Comisión Informativa Xeral,
Ditaminouse favorablemente por 2 votos a favor dos grupos municipais de Esquerda Unida e BNG e 4 abstencións dos grupos municipais do PSDG, PSOE e Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Otero. Ben, paso a ler a exposición de motivos. Segundo os últimos datos publicados polo Instituto Galego de Estadística, a 28 de xaneiro de 2021, o Grove conta con 240 nenas e nenos con idades comprendidas entre os 0 e 3 anos. O Concello do Grove dispón dunha escola infantil pública, Galiña Azul, dependente do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar da Xunta de Galicia, que oferta un total de 74 plazas, 71 anormais e 3 de emerxencia, o que supón unha cobertura dun 30,83%. Coa apertura da reserva de matrículas deste ano, lógicamente, evidenciouse que as 71 plazas ofertadas, 3 que dan a reserva para emerxencia, son insuficientes. Nese primeiro proceso foron un total de 103 reservas, das cales ata 32 familias quedarán sen poder matricular as súas fillas e fillos no centro educativo de Rons, co conseguinte problemática. Nos anos anteriores, a asistencia do Centro Concertado de Nuestra Señora del Carmen, que tamén ofertaba plazas para esa franxa de idade, ocasionaba que a lista de garda fose moito menor. O peche deste centro está a provocar que a oferta pública se reduzca tan só a Galiña Azul. Na franxa de idade de 0 a 1 anos son 4 os que quedaron en a garda, 12 na de 1 a 2 anos e 16 na de 2 a 3 anos. Un número importante de nenas e nenos do noso concello que terán que procurar unha alternativa. Isto sen ter en conta o número de familias que fora do prazo establecido para a reserva de plazas e sen saber do mesmo solicitaron información no centro educativo, o que indica que a lista da garda pudo ser aínda maior. Moitas destas familias rematan por acollerse ao bono Concilia, unha axuda económica directa ás familias para colaborar no pago dunha praza nunha escola infantil privada, no caso de que non acaden sitio na pública. Unha acción que automáticamente te elimina da lista da garda e que non chegarante a matriculación da cativo ou cativo. A maiores da Galiña Azul, no Grove non existe alternativa educativa para a franxa de 0 a 3 anos, polo que as opcións se remontan aos concellos limítrofes, onde sí existen alternativas, pero as plazas están a ser limitadas e moi cotizadas, o que provoca que a única opción que lle queda ás familias é a de ter que deixar os seus fillos e fillas na casa, as que poden, ata a súa matriculación no cuarto ciclo de educación infantil, que se imparte nos CIPs, o que reduce e incluso impide a conciliación familiar e desencadea que en moitos casos os pais, ou sobre todo as nais, teñan que renunciar a un posto de traballo. Unha situación que, lonxe de ser puntual este ano, é evidente que se repetirá cada curso educativo, polo que é preciso darlle unha solución. Dende Esquerda Unida entendemos que existen opcións, e unha pasa pola ampliación de edificios situado en Rons co propósito de dotalo de máis aulas que cubran as necesidades de matriculación das familias grovenses. A outra pasaría pola construción dun novo edificio que ou fose complementario do actual ou suplir a este. Para unha outra opción precisaría da implicación do Concello do Grove, pero sobre todo da Xunta de Galicia e o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Polo que, todo exposto anteriormente, o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da proposta de acordos que xa leo o secretario. Pedir o apoio, creemos que é unha situación que dentro do peche da Comunidade con Marmonxas, pois estáse agravando e que esas familias necesitan matricular os seus cativos. Sabemos que é un período voluntario, que non é obrigatoria a escolarización, pero sí, cada día son máis os que queren escolarizar as necesidades e é necesario conseguir plazas para eles. Nada máis polo agora. Moi ben, gracias. Algúnas palabras? Intervencións? Señor Outeiro. Ben, desde a BNG tamén estamos a favor desta moción, como así fixamos xa na comisión informativa. É ben certo que este problema non é un problema que apareceu hoxe, senón que era un problema que xa se vía vir desde hai anos. De feito, o BNG nas últimas eleccións municipais levaba no seu programa a construción dunha segunda escola infantil no Grove, na zona hacia a zona de entrada do Grove, xa que a de Rons está desplazada hacia un dos polos do casco urbano, pois buscar outra alternativa pois hacia a zona, bueno, donde o Concello ten algunha parcela
edificable que podría albergar esta instalación. Durante este mandato pois apareceu pois a noticia ou a mala noticia de que pois o centro que se prestaba servicio, que era a Escola de Infantil das Monxas, pois deixaba actividade. Entón sabemos que os propietarios estaban a favor de ceder esa institución, ese edificio para algunha funcionalidade pública. Por lo tanto, pois non estaría mal que o Concello valorara ou intentara pois reactivar desde o público pois esa instalación coas melloras e reformas necesarias para adaptala aos estándares de calidade que se precisan hoxe en día. Por lo tanto, creemos que esta situación víase vir, que o Concello pois estuvo de brazos caídos e non fixo os deberes e dou pé incluso a que moitos pais do Grove polas mañáns antes de ir a traballar ou indo cara ao traballo teñen que efectivamente ir deixar aos seus nenos a concellos limítrofes, porque ali sí que lle dan ese servizo, ou alternativas peores como é efectivamente pois ter que deixar os nenos na casa con moitos problemas para moitas familias, para darlle esa atención pois continua aos rapaces pequenos. A verdade é que é moi triste que hoxe en día pois no Grove a xente, se falamos antes das persoas maiores e agora tamén volvemos a falar dos nenos, que a xente máis, e incluso tamén podemos falar dos enfermos e dos problemas que teñen coa atención sanitaria, os propios nenos tamén, coa falta de pediatras. Por lo tanto, a xente máis débil da nosa sociedade non está recibindo a atención da administración que merece. Decíame outro día un coñecido que no Grove é máis fácil ser can que ser persoa deses rangos, porque os cans parece que teñen 4 ou 5 veterinarios a disposición, que teñen todas as atencións posibles, pero que as persoas máis débiles desta sociedade pois que parece que os abandonou a administración, polo que mocións como estas sirven efectivamente para dar un toque de atención de como é posible que sexa tan difícil ser neno pequeno no Grove para ter unha atención de calidade como se merece no século XXI, ou ser maior ou ser enfermo. Nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Sí, a verdade é que cando, douseme por facer unha consulta sobre os datos estadísticos e a verdade que é sorprendente, porque ainda que non puiden sacar os datos do Grove, solamente os da provincia, para que vexan un pouco a evolución. Comezando no ano 96 empezaron por 7.262 nacementos na provincia e durante os seguintes anos máis ou menos se mantiveron, chegando no ano 2003 a 8.000, andiveron aí durante varios anos, incluso o tope máximo foi no 2008, 8.986 nacementos, pero dende o ano 2011 pois foi baixando 8.000, 7.900, 7.300 e demais, ata chegar pois a unha cifra do ano pasado en 5.600, non? E esta cifra, supoño que se a extrapolamos ao Grove, pois será máis ou menos semellante en porcentaxe. De feito, a vista está que o 23 de xuño do 2017 se anunciaba por parte da Educación o peche da Escola da Monte da Vila por falta de alumnos. O 19 de marzo do 2019 fechaba a Gardería das Monxas e o deixaba solo ao Grove con un solo centro. No momento no que se pechou as Monxas, polo que teño entendido, había pois sobre 4 nenos en lista de espera e
e lóxicamente pois este ano a cifra pois se incrementou. O tema é que vamos tarde, polo menos para reaccionar, porque por moito que apoiemos isto xa para o curso que ven en setembro, pois dificilmente se vai a poder atopar unha solución inmediata, porque obviamente os deberes había que facelos antes, non? Eu teño as miñas dúbidas sobre o tema de que se poida ampliar o que é a Escola de Rons, sobre todo xa pola problemática que se tivo no seu momento cando a Xunta de Galicia financiara, non me lembro se foi fará 8 anos máis ou menos, ou non, 1, 2, 3, 4, sobre 6 anos, no que se inaugurou pois a reforma que se fixera naquela época. Polo que teño entendido, houbera bastantes problemas xa para chegar a levar a cabo este tema polas complicacións que se poñía ao estar ubicada na zona de dominio público marítimo terrestre, non? O tema é que estamos casi en xullo e para setembro pois pouco vamos a poder reaccionar neste caso. É un tema que dende o Concello lamentamos que non se reaccionase a tempo e sobre todo que non se fixese nada para poder ter previsto que isto podía pasar. A pasividade coa que se reaccionou neste Concello cando fecharon ambas escolas pois non se entende e agora pois estamos pagando as consecuencias. Eu sei que digamos en outros concellos se están financiando con fondos FEDER por parte do consorcio no que participa o 80% a Xunta e foi participar o 20% o Concello, pero claro, hai que, como digo, facer os deberes antes e presentar este tipo de propostas pois para que quen sexa que as ten que valorar pois as valore e poida chegarse a un consenso e elaborar este tipo de proxectos que ao final son necesarios no Concello. Non teño claro, o señor alcalde seguramente estará ao tanto de cando remata a concesión administrativa aí na zona de Rons. Sei que no seu momento xa se tivo que pelexar bastante para que se puidese renovar e é unha pena e lóxicamente é unha necesidade porque, como xa digo, máis de 10.000 habitantes que teñamos o que temos agora cando outros concellos que igual teñen menos poboación e nos superan en instalacións deste tipo, pois é unha cousa que temos que mirar e que nos temos que plantexar se estamos facendo as cousas ben ou se vamos a salto de mata pois como acostumamos en outro tipo de cuestións. Nada máis polo momento. Moi ben, moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista sí que temos que apuntar a unha serie de cuestións. A primeira delas, hai que traballar con previsión, sí, pero é que a previsión, por sorte para a nosa vila, por sorte para o Grove, a estadística e, sobre todo, a tendencia parece que lixeiramente vai millorando respecto aos intereses que podamos ter todos, que é incrementar poboación, incrementar censo, parece que vai lixeiramente mellorando desde o 2020 este 2021. Pero certo é que o crecemento vegetativo do Grove é negativo desde fai 10 anos, desde fai unha década. Tanto é así que, se non me lembro mal, pero falando de 2009, creo que foi o pico máis alto de censados que tuvemos no Grove, estamos a falar de 11.650 e hoxe estamos prácticamente en 1.000 habitantes menos. 10 anos despois, prácticamente, 11 anos despois, polo tanto, eso significa que os nacementos, bueno, non significa eso, pero significa, entre outras cousas, que o crecemento vegetativo é negativo, aparte de que hai moita xente que se desempadrou para empadronarse en outras vilas e incluso no estranxeiro, non? Pero sí é certo que lamentablemente os falecementos superan aos nacementos desde xa fai máis dunha década. Eso non é positivo para unha vila como Grove, e nos levaría a un debate máis profundo, posiblemente, non? Vinculado tamén, seguramente, a que tipo de modelo de vila vamos a ter nos próximos 10 anos, moi vinculada pois, aos sectores económicos
porque temos que ter claro que a estabilidade económica permite estabilidade social, familiar, e, polo tanto, bueno, pois, asentamento aquí no Grove. A partir de aí, respecto á Galiña Azul, si é certo que o goberno xa levamos varios anos, incluso no mandato anterior tuvemos dúas xuntanzas co titular da Consellería e o xerente do consorcio para falar deste tema. Sinceramente, nós non somos partidarios, creo que os datos non avalan a construción nova de unha escola infantil, de unha gardería, porque posiblemente o coste económico e o coste de xestión duplicando o de Rons con este novo non xustificaría, pero sí estamos totalmente de acordo que Rons necesita unha ampliación de espacio para acoller a máis rapaces, de tal xeito que se podan atender a todas as peticións de prematrícula que temos na gardería de Rons, como todos o conocemos, e que non hai xa rapaces que queden fora. Ademais, como apuntaba moi ben o voceiro da Esquerda Unida, o peche do que todos conhecemos como Colexio das Monxas, pois incrementa un pouco máis o número de peticións. Nós temos solicitado isto. Teñolle que recordar a todos os presentes que levamos moitos anos co trámite da desafección dos terrenos de dominio público marítimo terrestre de costas para que pasen a ser municipales, e a partir de aí que queden incluídos, como así se recolle, en suelo urbán consolidado, o que permitiría, en termos urbanísticos, ampliar a escola de Rons. E, polo tanto, certo é que tamén a concelleira, que hoxe non pode estar, a ver se pode incorporar máis tarde ao pleno, a concelleira de Educación e Infantil, Pili Galiñanes, ten solicitado tamén reunión coa conselleira para adiantar esta posibilidade de que confiamos que en breve, porque o trámite que falta é dos últimos de todos, non podo dar un plazo, pero desde logo xa fai meses que esperábamos a resolución definitiva de costas para a desafección deses terreos e, polo tanto, que pasaran a formar parte da malla urbana, do suelo urbano consolidado, e que urbanísticamente se pudera ampliar. Si hai que dar resposta a esta demanda puntual, si hai que dar resposta a este exceso de prematrícula o número de plaza que tenemos, non nos gusta, non compartimos que hai xa rapaces e rapazas do Concello do Grove que non teñan plaza na gardería municipal, pero por eso o vinculamos á ampliación das instalacións existentes, porque pensamos que van a ser de mellor xestión, de mellor eficiencia e eficacia en recursos económicos e humanos, e, polo tanto, nos apostamos a vía clara da ampliación da ubicación actual da Galiña Azul. En eso vamos a seguir traballando, e de tal xeito que, por eso tamén é certo que vamos a apoiar a moción de Esquerda Unida, porque vai un pouco na línea que tamén estamos marcando desde o Concello de Grove, que é lenta, porque é certo que, por aclarar, e remato xa, a resposta que sempre nos teñen dado desde a Xunta é que, bueno, estamos sempre no ratio aí no límite, este ano sí é certo que se supera, e hai esas dificultades no chan que esperamos resolver en canto sexa posible. A partir de aí, lóxicamente, sí que esperamos que, bueno, que podamos chegar a un acordo e que a escola de Rons se poda ampliar e que poda dar cabida a todas as rapaces e rapazas que solicitan cada ano pois entrar na Galiña Azul. Así que, bueno, compartimos o que aquí se di, compartimos esta realidade, compartimos a solidaridade cos pais cos seus fillos que dan fora da Galiña Azul, e vamos a seguir traballando para ver se somos capaces de incorporar absolutamente a todos, ampliando instalacións. Polo tanto, como decía antes, o noso apoio á moción presentada por Esquerda Unida. Señor Otero. Ben, nada, simplemente unhas puntualizacións. Digo, que comentaba antes o tema do descenso de nacementos. Lógicamente, nos anos 80, que cando son tal había 200 nacementos no Grove, agora hai 70, 80. Tamén é certo que antes non se escolarizaban a esas edades, como antes na casa, agora cambia a tendencia, é precisase escolarizar, incluso con 80 nacementos xa son suficientes como para que hai que ampliarla, non?
xa tamén comenta, bueno, xa o di na moción, non só é construción nova, tamén fala para suplir, en caso de que non se pudera ampliar esa, pois construir unha que albergara máis habitáculos para poder acoller a máis persoas, non? E, lógicamente, hai que empezar a traballar, mentre non este o tema de costas, pois chegar a acordos con costas para construir nun terreo que supostamente vai a pasar a ser municipal, pois habrá que intentar negociar esa parte, non? Nada, polo demais, agradecer o apoio de todos, e ao goberno que agora teñen un documento co apoio de toda a corporación, no que poden respaldar esa petición á Xunta. Nós festemos o noso traballo, agora fagan o voso, e xa teñen xa este documento en riba da mesa. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Pasamos, polo tanto, a votar o punto 3, expediente 1870/2021, moción presentada por Esquerda Unida. Votos a favor? 3 de 3, pleno. Queda aprobada por unanimidade. Non hai mocións de urxencia, pero sí, no punto de urxencia quero dar conta de a seguinte cuestión. Hai que votala, non? Si temos que incluir No orde do día. no orde do día porque non está previsto Vale. e simplemente despois dar conta. E dar conta non hai que votalo. Entonces, temos que votar a incorporación de urxencia desta cuestión que vou a plantexar, que é o seguinte: o concelleiro José Antonio Otero González, de Esquerda Unida, concelleiro representante do Concello de Grove na Mancomunidade de Salnés, por este escrito presenta a súa renuncia como membro da Xunta da Mancomunidade do Salnés. Polo tanto, temos que incorporar de urxencia esta solicitude do compañeiro de Esquerda Unida, solamente dar conta desta renuncia e na seguinte sesión plenaria sí que no orde do día colleremos a elección de un concelleiro ou concelleira representante do Grove na Mancomunidade de Salnés no posto vacante que deixa o compañeiro de Esquerda Unida. Polo tanto, temos que votar a urxencia. Vamos a votala. Votos a favor? Queda incorporada por unanimidade e, polo tanto, dou conta da solicituda, non? Que é eso, a renuncia do concelleiro José Antonio Otero González, un voceiro do Grupo Municipal de Esquerda Unida e representante da Mancomunidade do Salnés, que renuncia a ese posto. Polo tanto, queda vacante un dos postos que ten o Grove na Mancomunidade do Salnés e na próxima sesión plenaria elexiremos a ese representante. Ten solicitado a palabra o compañeiro o señor Otero. Sí, ben, nada, simplemente indicar que, bueno, que a miña renuncia é porque teño un acordo co BNG de principio de mandato para estar 2 anos cada un na mancomunidade. Entón, fago a miña renuncia para dar paso ao compañeiro do BNG, que será votado na seguinte sesión, claro. Nada máis. Moi ben, de acordo. Continuamos entón ás 9:15 da tarde. Continuamos con rogos e preguntas. Pois perdonen a sorpresa, pero é que e iso que empezamos ben apuntado, iso que non levamos unha hora de pleno, creo. Ahora mesmo. Ben, entonces, nada, todos os compañeros que queran facer rogos ou preguntas, por favor, que pidan a palabra. Empezo o señor Otero, por favor. Ben, nada, teño uns cuantos. Primeiro non está a concelleira de Cultura, que quería preguntar pola convocatoria da Mesa de Cultura e Patrimonio, que no pleno pasado quedou en facelo nesa mesma semana ou nas semanas seguintes, e a día de hoxe xa pasou un mes e ainda non se convocou, e realmente hubo temas importantes en riba da mesa para tratar xa nesa mesa. Entón, gustaríame saber cando se vai a convocar. Gustaríame saber como está a situación, que xa que non se convoca a mesa, non podo preguntarlo na mesa esa de patrimonio, a situación en Adrobello. Había moita presa naquele momento que saliron os osos á luz, non sei como está esa mesa de negociación que fixeron con Diputación e outros organismos nas que non participaba a Xunta. Entón, como está esa cuestión. Seguimos reclamando o estado dos lavadoiros, fontes e demais que siguen igual en mal estado, en algúns limpáronse pero non se arranxan, e a maioría están que incluso os accesos hai que ir con guadañas para limpar para poder acceder ao mesmo, non? Trasládanos usuarios da nova estrada da de Beiramar, que ao chegar á zona da rotonda
Dende Beiramar non teñen visibilidade ninguna dos coches que veñen da 14. Entonces decía un espello ou algo, por lo menos para ver si se acerca algún coche. Non sei se é posible, se non é posible, se está dentro da normativa se instalar os espellos nas zonas das rotondas, pero bueno, que se valore a posibilidade, porque eso, cando suben de Beiramar que non teñen visibilidade ninguna cos vehículos que veñen da Castelao. Tema de terrazas, gustaríame saber en base a como se conceden, en base a que se conceden as licencias de terraza. Vemos que algunhas CRs totales, outras CRs parciales, outro non se lle permite cerrar, outro non se lle permite facer. Hai uns que se lle permite coller estacionamentos para usar de terraza, a outros, dependendo da zona, non se lle permite. Hai unha que temos entendido que creo que a montou de forma ilegal, pero a sigue montada, entón me imagino que o resto dos negocios que hai nesa mesma rúa terán o mesmo dereito a montala, porque se non se quita a eles tamén terán os outros dereito. Quería saber como se está actuando nese tipo de nesas cuestións. Non sei, bueno, rematou o colexio, o camiño escolar seguro de Rosalía, despois das promesas de que se iba a pintar un paso peóns e desviar os peóns por outra zona para evitar o paso por debaixo ou por diante do edificio de Conchases, que está paralizado. Esperemos que se faga en breve, polo menos cando empece o curso que ven os rapaces poidan xa camiñar seguros por esa zona, non? Bueno, hoxe enterámonos que xa se están chamando as familias para valorar o tema de vellos tempos. Polo que nos din tamén é que se valora hoxe e mañá comeza, unha cousa así moi dun día para outro. No último Consello de Igualdade falábase que empezaba a semana seguinte do Consello de Igualdade, que foi o último martes do mes pasado, e estamos ao último martes deste mes. Entón, bueno, ese retraso creo que tampouco non é convinte, que as familias que estuveron esperando, que se dicía que xa estaban valoradas polas usuarias, polas de atención a domicilio, que xa estaban facendo en domicilio, que se lle avise o último día de que non van poder acceder ou que van a ir ou non ir, non? Entón, non sei por que pasou eso, bueno, por lo menos a ver se é verdad que comeza a vellos tempos e comezan os usuarios a poder utilizarlo. Despois coméntanos que sobre o dragado do Porto do Grove, dinnos que a empresa que está facendo o dragado que bota todo na boca da ría, todo que recolle aquí que o solta na boca da ría, polo menos polo visto que incumpre a ISO 14.000, a ISO 900, non sei se teñen constancia deso, se hai forma de averiguar se iso é certo, polo menos un pronunciamento municipal en contra desa actuación. Sabemos que é cousa de Portos, que é cousa da Xunta, pero polo menos é unha denuncia pública de medio ambiente do Grove ou para esa forma de actuar, non? Iba a pedir o protocolo CES, os documentos entregáramos hoxe, despois de meses, pero sigo esperando polo da Torre de Escuredo. Sigue sin entregárseme desde xaneiro que os teño solicitados. Pois nada, seguirei agardando. Quería saber cando vamos a ter unha reunión do PEMUS. Vemos que xa se están falando de cambios de circulación, novas circulacións, sentidos únicos, sentidos pa aquí e pa lá. Supostamente faise en base a un plan municipal, un PEMUS, que a día de hoxe non coñecemos porque hai cuestións que si aparecen, outras que non aparecen, e queríamos saber como está eso, como están as propostas que fixéramos en setembro de 2019, porque vemos que creo que ninguna se levou adiante. Gustaríamos saber como está esa situación e cando se vai a convocar unha reunión para o mesmo. Sorprendentemente, nada máis. Ben, nós tamén temos varios rogos para presentar. Empezamos entrando no Grove co cartel que hai na entrada do vao da Lanzada, que pois non reúne condicións, está ilexible, é unha moi mala imaxe para o Concello. A primeiro, así como se entra no Grove, pois ver como o cartel que anuncia pois que se está entrando no Concello pois está tan
tan deteriorado e dá tan mala imaxe. Por lo tanto, creemos que pois hai que ser moi cuidadoso, moi escrupuloso xa co que hai na entrada do Concello para que a xente leve unha boa impresión desde un principio. Tamén recibimos moitas queixas de limpezas de moitísimas praias, en particular usuarios da playa de Lobaxeira que din que non hai papeleiras nin lugares onde pois depositar lixo e piden pois a instalación de colectores o máis próximos posibles á praia. En esa, máis en moitas praias máis, tamén hai moitas queixas da limpeza, dos accesos, dos servizos, de temas de recolección de lixo, etc. A máis hai tamén problemas, recibimos queixas dos cans na praia de Peralto. Por lo tanto, habría que velar porque a xente non accederá cos cans a esa praia e buscar alternativas aquí no casco urbano ou en outras zonas que non sexan de baño e de disfrute de usuarios para destinalas a xente que queira levar os cans á beira do mar, pero que non usen as praias de uso de bañistas e de nenos e de veciños e de visitantes. Despois, isto xa é renuente, que é o problema do centro de saúde do Grove, o alarmante estado da atención sanitaria no centro de saúde do Grove. Estamos a 28 de xuño, ben o verán, vai haber moitos médicos que pois facendo uso do seu dereito collerán vacacións e pois é alarmante a falta de médicos, os médicos que chegan ao Grove non duran nada porque a avalancha que teñen se queiman enseguida e buscan rapidamente cambiar de concello, cambiar de sitio porque isto é un caos. Tema de pediatras tamén, pois situación alarmante. Xa digo, xa como dixen na miña intervención anterior, é moi difícil ser neno do Grove e iso podémoslo trasladar. É moi difícil para un aparello ou para unha muller pensar en ter fillos no Grove, porque a atención sanitaria nefasta, o tema da escolarización complicada. Por lo tanto, falamos de que a natalidade baixa, pois o que había que felicitar ou congratular a xente que valentemente se atreve a ter fillos en este concello. Por lo tanto, necesítase que un revulsivo no centro de saúde, necesítase mellor volver a sair ás rúas e necesítase pois dar un toque de atención potente porque non podemos seguir así. Agora, como dixen antes, vai a chegar agora en xullo, esperemos que sea un verán turísticamente pois moi forte. Por lo tanto, vai haber moitas consultas máis de desplazados. En vez de atender a unha población de 10.000 e pico habitantes, pois o centro de saúde terá que atender esperemos que a moitas decenas de miles de habitantes e vai ser un auténtico caos a atención sanitaria no Grove. Eu incluso podo narrar o meu caso. Eu agora mesmo estou sin médico de cabeceira porque o meu médico de cabeceira xubilouse. Me concederon unha doutora bastante eficiente, pero que lle pasou eso, que escapou do Grove en canto a queimaron con tantos pacientes, tantos tal. Entonces eu estou sin médico de cabeceira, entonces non podo enfermar directamente, non podo enfermar porque non vou a poder ir a un especialista ou non vou a poder pois ir en condicións normales a ter unha atención sanitaria normal. Despois tamén hai moitas queixas polo tema da circulación. Estas cousas puntuais como a nova rotonda que hai no final de Beiramar con Rúa Castelao, que é complicado os vehículos que circulan saindo de Grove hacia Ponte da Toxa desde Castelao e os que saen de Beiramar para arriba pois están nunha situación aí complicada. Había que
visibilizar máis eso, ou sinalizar o ben, espellos, etc. Tamén no encontro de Luís Soane con Beiramar e Confín, que tamén é un punto onde enlaza Luís Soane coa zona de Confín. Tamén é un punto conflitivo para os vehículos. Bueno, en xeral moita xente está moi alarmada polos os trocos de sentido e de circulación nas rúas, porque, bueno, o que estamos vendo, que rúas amplias e xerais se está limitando a súa circulación e se está desviando por rúas estreitas de barrios que non están adaptadas para o tráfico de vehículos que están recibindo, que non teñen beirarrúas, que non teñen zonas para persoas con mobilidade reducida, para carros de nenos, etc. E por eso que nos alarma moito que isto se fai sempre citando algún plan de tráfico que hai por aí, pero non vemos que os resultados estén sendo os idóneos, non vemos reunións de portavoces anunciando medidas ou anunciando ese famoso plan, ese PEMUS ou ese plan de tráfico que se cita moitas veces pero que non vemos por ningún lado nin que este elaborado, rematado, comprobado. E a máis, cada vez que se fai algunha intervención destas, pois o que había que, nun plazo razonable e o máis corto posible, ver os resultados para ver se está no bo camiño ou se está creando conflitos de tráfico, sacándoos dun sitio para metelos en outros, que non están preparados para eso. E, por último, quero dicir que este pasado venres pois tivemos a sorpresa esta do señor Cacabelos de anunciar o pleno do Pexón, e a verdade é que nos parece pois moita falta de elegancia pola súa parte, porque a verdade é que tuvemos unha comisión informativa 3 días antes, tuvemos unhas comunicacións do grupo de voceiros 2 días antes polo feito na que xa que non se necesita, parece que tampouco se quere nin a participación nin o apoio dos outros grupos políticos presentes neste pleno, que, por si non o saberán, pois tamén representan a moitos veciños deste concello que tamén van a estar afectados polo Pexón, non? Por lo tanto, non compartimos este modo de actuar, este secretismo na presentación, este exceso de celo, esta cousa así tan estrana, cando Pexón pois debería de ser un documento de consenso, un documento no que se participara todos libremente, donde recibira o maior apoio posible, e tampouco sabemos exactamente que pasou con todas esas alegacións das persoas que se iban a contestar, que non se iban a contestar, que xa están contestadas nos planos, que se van a aprobar no pleno, que a verdade é que nos sorprende que esta forma casi oscurantista e atropelada e improvisada de actuar con respecto ao Pexón. Nada máis. Señora Castro. Sí, moitas gracias. Bueno, por parte do Partido Popular pedir disculpas por non participar na convocatoria que se fixo para o tema a reunión que se organizou para deportes. Foi algo que xa lle trasladamos fai uns días e demais. Creemos que está ben, lóxicamente, que envíen un email, pero, bueno, envíalo 2 días antes para que a xente poida reaccionar, pois non nos parece moi normal, polo menos fagan convocatorias con máis tempo, e lle agradecería, como se fixo, por exemplo, co Consello Local de Turismo, e agradecería, se é posible, pois tamén mandar un recordatorio a través do grupo de voceiros, que para eso está tamén. Xa digo, entonamos o mea culpa por non poder asistir, porque non chegamos a ver ese email, porque se mandou con 2 días de marxe e demais, e, bueno, pedirlle de favor tanto a Consellería de Deportes como a outros que poidan convocar, que o fagan con un pouquiño máis de tempo para que
sobre todo nesta época, porque moitos tamén estamos bastante liados co tema da temporada e bueno, pois nada, eso, pedir disculpas. Incidir tamén no que xa dixemos no pleno pasado, o tema dos contenedores ao fins de semana é un auténtico caos, un auténtico desastre. Hoxe a mañán, o que é o trayecto dende o Grove ata a zona de San Vicente do Mar, non había un solo contenedor que non estivese a tope, rebosante, e xa estaban as gaivotas aí facendo das súas e demais. E o tema é que volves a pasar de volta e ainda ves contenedores que ainda siguen cheos. Entonces, a ver, eu sei que o mellor o domingo non se traballa, pero o lunes este tipo de cousas teñen que reaccionar, porque xa estamos no verán, xa estamos en plena temporada e teñen que reorganizar este tema, porque a imaxe que estamos dando é lamentable, sobre todo en certos puntos donde máis concurren. Isto non pode seguir pasando. Ao igual que tampouco pode seguir pasando o que é o estado no que se atopan os camiños do rural. Pasas co coche e dancha vegetación por un lado e dancha vegetación polo outro, e de verdade que non xo dixen o pleno pasado, se me dixo irónicamente que bueno, que estaban con ese tema e que as cuestións medioambientales e todo ese tema, pero seamos serios e polo menos fagamos as nosas tareas, que estamos, xa digo, en pleno verán, e a imaxe que estamos dando pois non é de recibo, porque non o dice o Partido Popular, o dice toda a xente que nos visita, que oye, que dá pena. E despois incidir tamén, debe ser unha costume habitual neste concello que cada vez que se fura algún burato na algunha estrada, pois o acostumamos a coller, balizar, o poñerlle conos e poñerlle vallas e demais, pero quedan sécula seculorum por aí durante tempo. E lle poño exemplos. Hai un boquete na calle, no lugar de Cacheirás, ali indo hacia o Museo do Quinteiro de Temperán, que leva aí semanas, e bueno, xa é peligroso porque o boquete, é dicir, hai veces que os conos están tumbados e calquer día pois recibirán unha denuncia por parte de algún veciño que tivo algún problema co seu vehículo nesa zona. O igual que tamén na estrada que cruza Campos que chega ata a Avenida Portugal, seguimos aí tamén con tema de vallas que levan. Eu non suelo pasar a menudo por aí, pero xa facía tempo que non pasaba e volvín a ver as vallas outra vez. Entonces, a ver, esta estrada é tamén titularidade do Concello, se non me equivoco, e bueno, é un tema que se debería correxir e tratar de apurar máis neste sentido, non? Tamén na Teniente Domínguez, nunha perpendicular, tamén hai ali unha acera, tamén puxeron unha valla e aí se quedou. E bueno, a ver, que non se convirta isto nunha costume habitual, porque, bueno, pois o que se pode tratar de planificar de un mellor xeito, eu entendo que estarán facendo o posible, pero bueno, este tipo de cousas non se poden deixar durante tanto tempo, non? Incidir tamén no caos circulatorio, como era de esperar. Volvemos ás andadas, e iso que ainda non entrou de todo o verán, e bueno, estamos tendo unha falta de estacionamento, pois que ao final daremos a imaxe que vimos dando nestos últimos anos, e sobre todo pois cos cambios que se fixeron de circulación, pois a xente anda totalmente perdida, porque o GPS lle indica dun xeito e andan as voltas, porque de la vuelta e estamos con estas historias que a xente que non é daqui pois non ten capacidade de reacción, nin sabe por onde ir cando o GPS lle está mandando por un lado e resulta que ten que ir por outro, non? E despois apuntar un tema de verdad preocupante e advertir, e lle traio unha foto, pena de non poder sacala en color, pero en relación ao que é a zona da pista de skate, fíxense, tal e como está, non sei se o ben, está o que é a saída en dirección flecha e vai a dar xusto á acera. Isto é un auténtico peligro, porque outro día non é máis que sentarse aí e estar vendo isto. O sea, os nenos caense, salen os monopatíns disparados e cruzan a acera e chegan á carretera. O sea, calquer día vai paseando calquera polo que é
a acera e atópanse con que lle cruzan un monopatín e, bueno, calquer día unha rotura de perna ou de algo, porque ademais que salen disparados, o sea, non é que temos un vídeo que o colgaremos despois na nosa páxina, pero isto ten que haber algún tipo de valla ou algún tipo de protección de seguridade, porque, pois xa digo, non hai máis que sentarse e ver o que fan. Lóxicamente os rapaces están disfrutando da pista, pero é verdade que se caen a menudo e salen os monos, sobre todo non os que os agarran, sino os de base, que non ten a base de agarrar, que salen disparados e chegan, e incluso chegan á carretera, o sea que un peligro en toda regla. E nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Pido aos compañeros que queran contestar, que van pedindo a palabra, e aqueles que están no público, se tamén queren contestar, que se acheguen ao micro. Vale, sí. Outro recordatorio que levamos xa dende hai anos, o tema do poste de Boivas, seguimos aí co poste no medio da carretera, a ver se se pode facer algo e leválo por un poquinho máis para o lado. Gracias. Moi ben, gracias. Palabra, señor Caneda. Hola, boas tardes a todos e a todas. Sobre a situación sanitaria que preguntaba o voceiro do BNG, vamos a ver, vostedes saben que nós non temos competencias para poder facernos ningún tipo de contratación, pero mesmo así quero informalos de dúas cousas. Primeiro, nós tuvemos unha reunión co concelleiro de Sanidade, co señor Comesaña, o xerente da EOXI, coa directora de atención primaria no mes de marzo, se mal non lembro, na que xa advertimos naquel momento aos tres de cousas que podían estar a punto de acontecer ou que iban a acontecer no verán. Unha delas era a situación de pediatría, porque un dos pediatras pideu traslado para outro centro de saúde e o outro xubilábase. Naquel momento, sorprendentemente, díxonos que non eran conscientes de que pudera ir a xubilarse Luis Bamonde, que era o pediatra que levaba aquí moito tempo, e que era, en principio, que eles creían que estaba coberto. Posteriormente acabou pasando o que nos advertimos nese momento e chegando a esa situación que denunciamos públicamente hai 2 semanas, de que houve unha semana na que non había ningún tipo de atención e que podía chegar a ser que non houvese atención pediátrica hasta o inicio de xullo, cousa que despois se corrixeu pasado unha semana. Por que chegou a isto? Pois porque a plaza de pediatría que saiu a concurso na oposición cubreuse con unha persoa que despois pideu unha exención para quedarse co posto de traballo que estaba facendo nese momento no Hospital Provincial de Pontevedra, e houve que buscar quen cubrir esa plaza. Neste momento a pediatría está coberta por unha persoa os 5 días e por unha médico de familia con título de puericultora entre 3 e 4 días máis por semana. Esa é a cobertura que neste momento hai de pediatría. Tamén naquele momento falamos, lóxicamente, do que podía pasar no verán polas persoas que estaban, polos compañeiros e compañeras que estaban de baixa ou que se iban a xubilar neste momento, e tamén se nos dixo que non iba a haber problema nese sentido e que incluso que a situación que houve o ano pasado con aquela situación na que quedou só un médico para atender a toda a xente e que non se fixera previsión de que de contratar a ninguén para a atención dos desplazados, que bueno, que aquilo que fora un erro e que este ano que todo eso iba a estar subsanado. Nos, polo que sabemos extraoficialmente, médico de desplazados para este ano non se ten previsión de que haya, e médico para facer reforzo polas tardes no PAC tampouco se ten previsión. Non temos ningunha comunicación oficial nese sentido. Si lles podo adiantar que houve unha reunión dos médicos que ahora mismo forman parte do plantel no centro de saúde a semana pasada para ver como iba a ser a situación de cara ao verán, que se lle mandou un escrito extenso á xerencia advertindo do que podía pasar e pedindo ser reforzos, e que a día de hoxe, falei hoxe mesmo con parte dos compañeiros, porque hoxe tiña que estar ahora mismo nestas horas, tiña que estar de guardia, entonces entrei ás 3 e falei con eles, e non houve aínda ningunha resposta por parte da xerencia a ese escrito que fixeron os compañeiros de atención ordinaria da mañán.
Nese sentido, tal e como lles dixen antes, non habendo nada ainda oficial, lóxicamente non podemos protestar polo que non sabemos se vai a pasar ou non, claro, pero non hai ninguna comunicación oficial, entonces hai que esperar, primeiro, a ver que lle responden a estes compañeiros, e segundo, ver o que pasa cando comece o mes de xullo. Mais, por ahora, nese sentido, e polas competencias que nos temos, non podemos facer máis que estar á expectativa e, lóxicamente, protestar e advertir das situacións que vayan aparecendo. Todas estas cousas xa se puxeron en coñecemento nesa reunión de marzo con eles. Nese momento, díxosenos que se terían en conta eses datos que non lle estábamos a facilitar e que non se cometerían os erros que se cometeron no ano anterior e no anterior. Veremos que o que pasa cando, tal e como vostede me decía, eses compañeiros que agora están traballando empecen as súas vacacións e se hai quen sustituya, non sustituya ou quen veña para cubrir pois esas consultas dos desplazados que están aquí. Nada máis. Moitas gracias, señor Meis. Boa noite a todos. Contestar primeiro a Esquerda Unida respecto ao de poñer un espello na rotonda da subida tal. Falarei co xefe da policía que faga un informe a ver se se pode poñer. Si a verdade é que, bueno, algunhas veces cando subes a visibilidade é un pouco tal, entonces falarei con el, si el ve convinte de poñelo, pois sin problema. Respecto ao que di a señora Beatriz do PP, a ver, a pista de skate, a foto que usted nos enseña non é a pista de skate, non, por aí non se ten que patinar. É a pista de skate, pero por aí non se patina. Esa é a acera para poder entrar e salir. Por aí non se patina. Claro, tamén se pode patinar pola calle, mas polas aceras normales. Si se fija polo lado contrario, cerra, o sea, pero non. A ver, claro, sí, totalmente, pero pola calle tampouco, tamén hai que dicirne, os pais, vale, miraremos se poñemos algo, pero por aí non deberían de patinar, teñen que levar o patín na man. A pista é por dentro, non é por aí. Eu, sinceramente, mira que pasei aí moitísimas veces, e coa policía, eu non vin a nadie salir por aí co patín, que pode ser, porque é moi fácil de salir. Agora tamén ten o bordillo, porque ten un bordilliño contra a acera, tamén se pode caer o rapaz si sale por aí co patín. Pero bueno, miraremos a ver a posibilidade de poñer algo, pero bueno, por aí non debería de patinar, é o que me refiero eu, porque eso non é a pista, esa é unha acera para poder entrar. Hai outros sitios que te leva a unha para poder beber, que fixemos unha salida, e polo outro lado, como lle digo, cerra. Nun lado ten a salida e entrada e na outra non ten salida nin entrada. Por eso lle digo que non é pista. Pero bueno, mirarémolo e miraremos a ver a forma, como di usted, de que pode ser perigoso. Xa hai que estar encima deles. Tampouco entenden que é obligatorio o uso do casco, e máis hai moitos pais que están cos nenos e máis non lle obligan a estar co casco. Entende? Entonces, pois, os pais tamén teñen que ser conscientes e dicirlle ao seu rapaz de por aí non se patina. Igual que a obligación de poñerlle o casco. Nada máis. Gracias, señora Domínguez. Bueno, correxir un poquinho aquí ao meu compañeiro, porque con respecto ao tema de Beiramar con Castelao, estuvemos, a policía algún policía ten coñecemento, os inxenieros, a empresa e xente especializada de outras administracións acudeu a ver o tema, eu con algúns dos afectados tamén, personalmente, no coche, e ao final, pois, todos chegamos á conclusión de que o que está pasando aí agora mesmo é máis a confusión, a falta de hábito de facer o paso en Castelao, porque se ti faz o paso en Castelao ves perfectamente o que che sube de abaixo, e o que tratamos en todas as obras que facemos. Sí, pero, claro, pero é porque o da Castelao non para, non cedo o paso ao que está dentro da rotonda. O que temos é que, José, temos que empezar a saber circular nas rotondas.
non podemos estar dando clases de circulación. O que está dentro sempre ten preferencia, que eu sepa. Entonces, o de Castelao, o que lle pasa é que non, o mellor, pois hai que corregir algo, trataremos de melloralo, pero sí que incidimos xa varias veces con eso, e é que os de Castelao teñen a costumbre de ter preferencia, e mentres non se acostumbren a que teñen que ceder o paso, pois claro que pode pasar algo, evidentemente, como en calquera sitio, pero non é cuestión do muro, nin de rebaixar o muro, vamos, se non hai acceso ningún, pero sobre todo o que temos que tratar é de primar que non haixa velocidade, que estemos aí en 20, 30, non en 50, se sacamos obstáculos vamos a 100, eso está clarísimo, por moito que este limitado a 30, en Teniente Domínguez lles podo asegurar que algúns alcanzan 200, sin exagerar nada, increíble, pero é así. E en Avenida do Conde pasa o mesmo, e en Ardia, e en algunhas rúas bastante estreitas, como pode ser Castelao, alcanzan unhas velocidades tremendas, cando a 50 por Castelao é excesivo, realmente, porque son rúas céntricas, onde hai comercio, onde hai cafeterías, onde pode cruzar un neno, onde pode haber un can, e a 50 en Castelao temos un problema grave. Entonces, bueno, ahora, aproveitando os cambios na nova lei de tráfico, esperemos que todos nos concienciemos que temos que estar circulando entre 20 e 30 e non máis, porque é o casco urbano, e, bueno, pues teremos que ir con menos presas para contaminar menos e facer que a calidade de vida de todos sea mellor, non? Cada día. O camiño escolar de Rosalía, pois é verdad, non nos olvidamos, e as persoas que teñen os pintores que están facendo estas tarefas agora teñeno desde o principio dentro da axenda, pero bueno, están indo por calles, esperemos que en breve se poida solucionar. Con respecto ao dragado do Porto, a verdade é que é a primeira noticia que teño. A min o Departamento de Medio Ambiente, que eu sepa, se dirixeu nadie para decirnos semejante cousas, que estaban sacando basura e poñéndoa na boca da ría. Parecen así un pouco que os propios inxenieros de portos non supervisen, e a propia cofradía que non diga nada. Me parece así un pouco. Mañán pois tratarei de falar con Portos de Galicia e incluso con Medio Ambiente da Xunta para ver que está pasando. O PEMUS, é verdad, volvo a reiterar as miñas desculpas porque estamos moi atrasados, pero non, neste caso non é un problema meu ou deste goberno. A persona que está levando isto desde hai moitos anos pois tuvo problemas de saúde, e xa a semana pasada tuvemos contacto con el, e esperemos que antes de mediados de mes poida acudir e ter unha reunión os portavoces para que nos expliquen un pouco cales son os traballos, cales son a información que nos poden dar, porque isto é algo serio. O sea, hai que facer medicións, eso de que hai máis coches ou menos coches, eso está mallado porque se fan en varias zonas as medicións. Agora hai que facer outra, pero estánse facendo como así o marca a lei, e se nos exige, non? Desde o IDAE e desde eso teñeno, fano sempre. Eso, os sentidos de circulación e os cambios nas rúas, eles non lo van a explicar moi ben, porque non sei se o saben, dende a Diputación estamos asistindo a facultade agora, un técnico, o alcalde e eu, e as recomendacións son clarísimas por os expertos en medio ambiente, en urbanismo, enxeñeiros, de que estamos indo polo bo camiño. Pode gustar máis, pode gustar menos, pero parece ser que sí que estamos indo polo bo camiño.
Con respecto aos contenedores de fin de semana, si hai que reforzar, si xa se reforzaron nalgúna zona, pero non foi un problema de reforzo, foi un problema da avería dun dos camións cando xa tiñan que sair os dous. Pola temporada na que estamos, pois só pudo acudir un, entonces retrasouse moito a ruta. Os buracos das estradas, agora mesmo está unha empresa asfaltando en San Vicente e se corrixirán ese, a subida de Meloxo e todos os que se poidan. O poste de Boivas sí que xa lle trasladei a Fenosa, como outros moitos, espero que estén dentro do plan de contingencia deles. Pero que eu non teño nada máis, se me quedou algo atrás, discúlpenme ou recórdemo. Moitas gracias, boas noites. Ben, O asunto dos lavadoiros, estamos agora que terminando San Vicente do Mar, o que ven polos camiños en Reboredo terminou, está agora nas veladas, e vou a xuntar os tres para que vayan xa repartilos entre os camiños e levar os lavadoiros tamén xa limpios para poder reparar, que teñen que ser reparados tres. Entonces xa levar todo de golpe, porque tuve o San Vicente do Mar, porque depois non se pode entrar coa cantidad de coches que hai. Entonces terminan, me parece que entre mañana e pasado terminan tamén aí dous. Entonces xa empezar co resto de... Empezouse moi tarde, pero agora a ver se nos dá tempo a facelo canto antes. moi ben. Algún compañero dos que está aí, sí, achégate para o un, sí. No, o un, sí, está. Sí. Bueno, boas tardes a todos e a todas. O compañeiro do BNG, señor Outeiro, o tema de que na limpieza das playas, e o que eu podo comentar é que a semana pasada empezou o personal de playas, están destinados en todas as playas, están facendo a limpieza en principio manual, están sacando os plásticos e todo eso, e por detrás xa está a máquina limpia playas. Empezouse nas playas da Toxa, segueuse na playa coa máquina, na playa de Peralto Confín, estaban en Rons hoxe, seguindo toda a zona esa, e o personal, que quero dicir, está destinado en todas as playas facendo limpieza, porque este ano teñen jornada completa. No que me decía usted sobre o tema dos cans, os cans están como pon a ordenanza, sobre os cans das playas, como pon a ordenanza a partir do 1º de xulio ao 30 de setembro, pois os cans nas playas non poderían estar porque son temporada de baño. No resto do ano sí poden estar, ten que estar, consciente cos dueños, pero eso de todas formas tamén xa temos unha cartelería para colocar estes días volvendo a señalizar. Hai que pedir tamén un pouco a comprensión da xente que sabe que non se pode estar das playas, pero sabemos realmente o que estamos aquí. De todas formas estaremos encima deso. Dos accesos ás playas, empezamos a semana pasada, e as áreas que se fixo en este momento, que son a Playa das Pipas, área de Reboredo, Sendeiro, o sendeiro tamén da área de Reboredo, que continúa con Mesiloeira, a zona de aparcamentos e aceos da área grande, Barandilla Acera, desde o aparcamento Regato do Sanatorio, Posada da Deputación, e sendero que está por debaixo tamén. Paseo de Madeira, Porto de Petras Negras, Burato da Lontra, hasta a playa debaixo do camping siglo XXI. O sendeiro de Senra, área grande, mala ruta de Couprins, hasta a playa de Castiñeiras. Ao margen deso, está o servicio tamén de desbroce pola área de Porto Meloxo para chegar a Lobajeira e facer toda esa área. Entonces, en este momento, estamos destinando personal para todos os sitios para que chegue o máximo posible, pero tamén o tema de desbroces xa se fixo tamén no centro do pueblo, non só nas baixadas ás playas, no centro do pueblo, a área de Terra de Porto están en Ardia, empezaron en Ardia, ao mesmo tempo o personal de xardinería
estuvo facendo todo a limpieza dos setos de entrada ao Grove, que van a seguir continuando, e ao mesmo tempo no tema de que me decía usted das papeleiras nas playas, xa é unha temporada que nós estamos intentando erradicar esas papeleiras, que queremos colocar os contenedores nos accesos ás playas. Están rematando cos carteles informativos, non sei se empezarían hoxe a colocalos, indicándolle a todos os usuarios das playas que por favor que depositen os seus lixos, que o lixo non volve solo, senón, bueno, é un cartel que é anunciado en todos os accesos a playas. Non sei se me quedou algo pendiente, pero penso que me contestei a todo que... non? Por lo menos relacionado... Pode parecer a mí. Sí, eu diría que sí. Sí, ¿no? Ben, se me permite, vou contestar eu algunhas das cuestións plantexadas. Primeiro punto plantexado, Esquerda Unida, convocatoria mesa de patrimonio, trasladareillo á Concelleira de Cultura. Sei que estuvo falando con algúns dos asesores externos que habíamos pedido. Bueno, confiamos en que en breve se poda xuntar e convocar para para levar adiante os traballos acordados na propia mesa. Respecto a Adrovello, non volvemos a ter noticias da Xunta de Galicia. Nos informan que están tramitando a Adrovello o expediente para declarar un BIC ben de interese cultural de Galicia e a máxima protección, pero non sabemos nada máis. Da nosa parte, vamos a procurar, xa que temos ahora personal de desbroce, vamos a procurar a ver se somos capaces de desbrozar e a decentar, que é o que podemos chegar un pouco esa zona, porque aí o que necesitamos realmente é un estudio arqueolóxico e, como vimos reclamando desde fai tempo, un plan director de actuación e de traballo. Facer por facer tampouco ten moito sentido. E iso sí, hai que reconocerlo, está en total abandono e os culpables Xunta de Galicia, Deputación de Pontevedra e Concello do Grove. E nós temos que asumir as nosas culpas. Nunca reneguei da nosa responsabilidade. Adrovello está abandonado por parte do Concello do Grove de fai 42 anos ou 45 anos. Creo que non hai discusión sobre iso, pero xa que nos puxemos para traballar, a Diputación e o Concello do Grove estamos pola labor de traballar, convocamos unha mesa de traballo onde participou Costas, e o que falta é o que é o titular e o que ten a máxima competencia de patrimonio en Galicia, que é a Xunta de Galicia. Home, se o máximo competente non está interesado e non participa, pois pouco se pode facer. Porque, insisto, e aí igual non compartimos, pero creo que nos estaríamos equivocando. Adrovello non necesita pasarlle, se me permiten a expresión, unha vasoira. Adrovello necesita un plan director, un plan de traballo, unha rivalización, un traballo arqueolóxico, un traballo cultural, de patrimonio, etnográfico, poñelo en valor, decir o que é o valor histórico e cultural que ten todo eso, e traballemos todos en esa dirección. Pero insisto, se hai un que é o máis importante e o que ten a competencia según a lei que aprobou a propia Xunta de Galicia, pois mal andamos. Que o Concello de Grove pode facer obras de mantemento? Bueno, manter Adrovello na situación na que está, sinceramente, supera as competencias municipales. Vellos tempos, bueno, comentario tamén que o noso compañero anuncia que esta mesma semana iniciamos outra vez Vellos tempos nunha nova ubicación no Monte da Vila, na antigua escola do Monte da Vila, xa reacondicionada e amueblada, preparada para iniciar a actividade de Vellos tempos, agora que xa por fin a poboación que participa en Vellos tempos xa está vacinada e que temos moita máis seguridade sanitaria, que era a premisa que puxamos sempre para reactivar Vellos tempos. Danse todas esas circunstancias sanitarias e, polo tanto, iniciamos o traballo e a actividade en Vellos tempos, que, por certo, aínda que de forma moi reducida, insistir que nunca se deixou de facer, indo aos domicilios particulares, o que supuxo un coste extra para o Concello do Grove. Pero esta mesma semana, se non me equivoco, 1 de xullo, comenzamos novamente coa actividade de Vellos tempos. Sinceramente, mañán fago unha nota para saber que pasa co expediente de Torres Curedo, porque sinceramente
me sorprende. Eu creo que foi unha cuestión de que se olvidou o departamento que lle ten que facilitar esa documentación, porque non hai ningún problema ni obxección a que vostede acceda e teña copia de todo o expediente de Torres Curedo. Por lo tanto, mañá a primeira hora pedireille ao responsable desa área que así yo facilite, porque non ten moito sentido. Respecto ao cartel da entrada, estamos totalmente de acordo, tanto e así que xa temos encargado desde fai un mes, nos comunican que espero e confío que para a semana que ven teñamos a reposición dese cartel de entrada, porque é certo, non é a imaxen que queremos dar do Grove solamente entrando. E respecto ás terrazas, que tamén trasladaba o compañeiro de Esquerda Unida, é certo que estamos tendo un serio problema, é certo que somos un goberno que apoiamos, sempre dixemos, as terrazas. Creo que aí nadie nos pode negar absolutamente nada en contra, apoiamos no seu día, igual que todos os demais partidos, a ordenanza de terrazas, pero, aí sí que quero ser moi claro, creo que o COVID e a pandemia está levando unha serie de confusión ou de mala interpretación por parte de algúns hosteleiros sobre a capacidade das terrazas e onde ubicar terrazas. Entonces, o ano pasado, pola situación COVID, fomos moi permisivos, fixemos a vista gorda, permitimos ubicar temporalmente e excepcionalmente terrazas en zonas donde non están autorizadas, e este ano, dada que a situación está mellorando, dado que se están recuperando aforos ao 100% nas terrazas, aforos no interior que van mellorando, o que ten que comprender moitos hosteleiros do Grove é que non pode ser que a día de hoxe non é que teñan un pouco máis que antes do COVID, é que hai locales que teñen 3 veces máis terraza que no ano 2019. E iso sinto moitos, así que todos temos que traballar e que se aventura un verano, eu creo que me dicía outro día un hotelero, espectacular, de, permítanme a expresión, en agosto botar por fora. Pero iso non quere dicir que vamos a traballar a calquer precio. Entón, e yo digo así, hai terrazas na zona de Terra de Porto, no Paseo del Ordelo, que non están autorizadas, hai terrazas na rúa Luís Seoane que non está autorizada. Que pasa? Que o sistema onde vivimos é moi garantista, que temos que garantir un procedimento, que están abertos os expedientes sancionadores que tarde ou temprano van a culminar e se van a resolver. Tamén yo digo, políticamente nos molesta moito que non se faga caso á autoridade cando se lle pide a alguén non ubiques aí a terraza que non estás autorizado, e que ainda así se pase de todo, permitan a expresión tamén tan coloquial, e que ainda así se coloque, non? Eso non podemos permitir e non vamos a permitir. Temos expediente abertos, polo tanto, ese é un problema. E se os hosteleiros non entenden que non se poden poñer terrazas donde eu quera, senón donde podo, e non todas as rúas teñen a mesma capacidade de poñer terrazas, pois é un problema que estamos tendo moi serio. Eu teño que reconocer que posiblemente lle podo garantizar que os 10 compañeros e compañeras de goberno o tema das terrazas é algo que nos está levando desde xa fai meses moita preocupación. De feito, o compañeiro Uteda está facendo unha redacción dunha nova ordenanza para recoller moitos aspectos que agora estamos valorando, para terá reunións en breve con todos vostedes para intentar axeitar a realidade que estamos vivindo. Pero é certo, e non quero escapar e non quero ocultar problemas. É certo que hai terrazas autorizadas antes do COVID en zonas de aparcadoiro? Sí. Tomamos a decisión de que xa non se autorizaba máis, porque este ano recibimos varias propostas que ocupaban moitas zonas de aparcamento e en rúas onde é conflictivo. Por lo tanto, como queremos respetar a autorización anterior de 2019, as terrazas que están ubicadas a día de hoxe nos aparcadoiros son todas autorizadas antes de 2019. Falemos de Luís Seoane, perdón, anterior era Luís Casais. Luís Seoane hai unha, na zona de Beiramar hai outra, na zona de Rons hai outra, e na zona de Porto Meloxe hai dúas. Por certo, as de Porto Meloxe autorizadas por Portos, porque é a competencia de Portos. Vale, claro, é o mismo unha terraza nun sitio que noutro. Non é o mismo. E sendo permisivos que o queremos ser, a xente ten que entender que non todos os sitios valen para poñer terrazas. E, por certo, aproveito
empezamos a estar moi preocupados en este goberno por terrazas que se están ubicando na zona de dominio de costas, donde se solicita unha autorización a costas para ubicar un quiosco e unha pequena terraza, e o outro día constatamos que hai ubicada unha terraza, xa implantada unha terraza, que ademais anuncia grandes concertos, incluso para este fin de semana, 50 veces maior do autorizado por costas. 50 veces maior autorizado por costas. Datos. Costas autoriza unha terraza de 50 metros cuadrados e hai ubicadas, según un informe da Policía Local, 2.500 metros cuadrados de terraza. Iso é fraude de lei. Iso non se pode permitir. Eu non podo permitir. E non podemos ser. Bueno, teño unha autorización. Sí, tes unha autorización para facer unha cousa e de repente multiplicas por 50 esa autorización. Non pode ser. Ahora, insisto, estamos en riba delo, porque ademais non compartimos políticamente esa fórmula, ese turismo, eso que se quere traer, porque ademais a propia Policía e Guardia Civil, coa que tuvemos reunión, nos advirte que vainos a xerar moitos problemas, Ahora, abrimos expediente, trasladamos informes a APLU e esperamos que se actúe, e somos os primeiros interesados que se actúe. Polo tanto, aproveito esta pregunta de Esquerda Unida, cuestión que agradezo, porque é certo que hai cuestións que chaman moita atención para decirle á cidadanía que estamos controlando, revisando e abrindo expedientes en determinadas terrazas, como digo, exageradas ao máximo, na zona da carretera, e non teño que ocultalo, na carretera da Lanzada, autorizadas por costas, pero algunhas delas sin licencia municipal de actividade. A terraza ubicada, e que estamos tamén valorando en Luis Seoane, non ten autorización para estar ubicada aí, xa sabemos que está ubicada, e abre incluso, pero non está autorizada, e en algunhas outras zonas máis do Grove. Polo tanto, sí. A partir de aí, somos... perdón, Luis Seoane non, Luis Casais, certo. Luis Casais, perdón. Por que? Porque ademais a propia ordenanza establece que en base aos criterios e as motivacións se poderá autorizar ou non. Por certo, a ordenanza está así aprobada por todos, por parte do alcalde, e que un ano teñas autorización de terraza non quere dicir que o ano seguinte o teñas. Poden cambiar as condicións e os criterios, que de feito en este caso cambiaron o que o ano pasado permitimos, vale, veña, vamos a permitir que ubiques unha terraza nunha zona moi sensible e que non se pode permitir, e que este ano xa des por feito que estás autorizado. Non é así. Nos está generando polémica, debate e moita discusión, eu teño que dicir, pero literal, discusión literal. Pero non podemos pasar por aí. Polo tanto, sí que comparto o que decían e temos que ser máis estritos no tema terraza e están os expedientes abertos. Van a tardar, pero vámonos a resolver. Caos circulatorio, bueno, falaba o meu compañeiro de policía e a compañeira que leva o PEMUS. O caos circulatorio, falta de estacionamento, e despois son os propios hosteleros os que nos piden ocupar terrazas en zonas de estacionamento. Entonces hai unha lixeira contradición entre o propio sector que debía ser o máis interesado, non? Bueno, e o que sí é certo é reiterativo. Empezamos o mes de xunio, a oposición sempre fala de caos circulatorio. Eu teño datos da Policía Local e por ahora, sinceramente, no Grove, ao que había anteriormente, cando tiñamos dobles sentidos no cruce e os atascos do cruce que xeneraban moito atasco en toda esta manzana, fai tempo que nos temos. Queremos seguir mellorando, por suposto, isto non é para estar contentos, pero estáse facendo unha labor que creo que pouco a pouco permite a mellor traslado e circulación no Grove. E, sinceramente, todas as grandes ciudades, toda a tendencia en Europa a ir a sentido único nas rúas, e o Grove, tal como temos a configuración, non vamos a ser menos. Temos o pobo, a vila perfecta, para un único sentido, para darlle protagonismo aos peóns, ás bicicletas, e empezar a cambiar. Que pasa? Hai que recoñecelo, é un cambio cultural, de costumes, de educación vial, e todos, eu o primeiro, estamos moi habituados ao coche, pero pouco a pouco hai que ir mudando porque temos unha vila perfecta en distancias para iso. E remato
Co tema do Pexón, bueno, o voceiro de BNG acaba de expresar unha opinión que eu non vou valorar, é a súa opinión, teño que respetala. Sí que lle vou dicir unha cousa, un matiz. Falou vostede de falta de elegancia, de non anunciar, de non compartir, de non buscar consenso, e falou de oscurantismo. Eso sí que non. Si algo fixo este goberno anterior co Pexón, foi todo menos oscurantismo, porque creo que o documento máis transparente, claro, limpio e público na historia do Grove non sei de moitos concellos. Eso sí que non. O Pexón que vai a pleno está volcado na web desde fai tranquilamente 3 anos. Hai unhas modificacións puntuales feitas por informes internos de Secretaría e de Urbanismo, o que o equipo redactor atendeu, e por fin teño que reconocer en nome de todo o goberno con máis de retraso do que nós queríamos, pero por fin o 8 de xullo, xa lles digo, convocados están todos vostedes para debatir en esta salón de plenos a aprobación provisional do Pexón. Lóxicamente aí cada un terá que tomar a decisión que considere oportuna respecto a este documento. Por suposto que sí, o goberno témolo moi claro. E creo que demos conta e resposta a todos os rogos e preguntas, polo tanto, sin máis temas que tratar, moitas gracias, boas noites, levantamos a sesión.